Levamos moi avanzadas, xa e en pouquiño tempo vamos tamén a poñer os terreos a disposición da Consellería de Educación, que para o novo colexio de Portosín. Estamos co plan, co estudio técnico, faltanos un informe da Consellería de Medio Ambiente a través de urbanismo, e unha vez que teñamos un informe favorable, xa poñeremos os terrenos a disposición, e tamén, eu creo que no curso 23-24 podemos falar xa de que tenemos un novo colexio en Portosín. A demarcación de Costas encargarase do derrube do vello edificio, emprazado na praia de Coira, cuxo proxecto xa foi adxudicado, para posteriormente proceder á rexeneración de toda a zona, no que Costas prevé investir máis de 2 millóns de euros. Unha obra que se vai facer entre a Consellería de Educación, o Concello de Portosón e tamén Costa do Estado. Costa do Estado vai a retirar o colexio vello de Portosín e van a rexenerar toda a fachada marítima de Coira.